Hoxe tivo lugar na cidade de Ferrol a disputa da 16ª bandeira que leva o mesmo nome da cidade departamental e que serve como homenaxe á figura de Miguel de Luns Criado. Unha bandeira esta a seis longos. A primeira tanda saíron Mugardos pola calle 1, Chapela pola calle 2 e Vila de Cangas pola calle 3. A primeira virada dominou Chapela, cun tempo de 3.24 polo 3.27 de Mugardos e Vila de Cangas. Na segunda virada, Chapela parou o crono no 6.56, índose Mugardos e Vila de Cangas, ambas as dúas, cun tempo de 7.03. No terceiro longo, Chapela aumentou a vantaxe, parando o crono nun tempo de 10.36 a 11 segundiños de Vila de Cangas e a 15 de Mugardos. No que respecta a cuarta virada, Chapela continuou liderando a súa tanda, cun tempo de 14.14 polo 14.29 de Vila de Cangas e o 14.35 de Mugardos. Chapela virou na última ciaboga cun tempo de 17.59 polo 18.18 de Mugardos e o 18.29 de Vila de Cangas. Derradeiro longo, Chapela parou o crono nun tempo de 21.30.99 polo 21.49.97 de Mugardos e 22.04.75 de Vila de Cangas. A segunda tanda tivo os seguintes participantes: pola calle número 2 Castropol, pola calle número 3 Cedeira e pola calle número 4 Perillo. Moita máis igualdade nesta tanda que na tanda anterior. Castropol levou a cabeza de carreira dende o inicio e parou o crono na primeira virada nun tempo de 3.17 a 2 segundiños de Cedeira e a 3 de Perillo. No que respecta a segunda virada, Castropol parou o crono en 6.47 polo 6.52 de Cedeira e o 6.55 de Perillo. Na terceira virada, Castropol foi quen de aumentar a vantaxe, parando o crono nun tempo de 10.26 a 8 segundiños de Cedeira e a 9 de Perillo. Na cuarta virada, Castropol parou o crono nun tempo de 14.02 a 8 segundiños de Cedeira e a 10 de Perillo. Castropol íase ata os 11 segundos de vantaxe sobre Cedeira e Perillo, que tiñan un mesmo tempo de 17.56. Final, Castropol foi quen de vencer na súa tanda cun tempo de 21.12.81 e Cedeira e Perillo pararon o crono as dúas nun tempo de 21.22.13 por parte de Cedeira e Perillo cun tempo de 21.22.51. Polo tanto, reinaba igualdade na 16ª bandeira Concello de Ferrol. Na terceira tanda, a quenda de honra, os participantes foron os seguintes: pola calle número 1 Coruxo, pola calle número 2 Cesantes, pola calle número 3 Esteirana e pola calle número 4 o conxunto local e líder desta Liga B de Traíñas acaban a Ferrol.
A Camara Ferrol foi quen denominar dende o inicio a súa tanza, parando o crono nun tempo de 3.15, a 3 segundiños da Esteirana, a 5 de Coruxo e a 6 de Cesantes. Segunda virada, a Cabana, parou o tempo cun 6.37, polo 6.44 de Esteirana, 6.45 de Coruxo e 6.49 de Cesantes. A virada, a Cabana aumentou a súa vantaxe, índose ata os 10 segundos de diferencia coa Esteirana, que parou o crono nun tempo de 10.19. Coruxo era terceiro cun tempo de 10.23 e Cesantes era cuarto cun tempo de 10.28. Que corresponde á cuarta virada, a Cabana parou o tempo nun 13.36, polo 13.48 de Esteirana, o 13.54 de Coruxo e o 14.01 de Cesantes. Cabana aumentou un segundiño na quinta virada, parando o crono en 17.13. A 13 segundos de diferencia da Esteirana, a 21 de Coruxo e a 30 de Cesantes. No que respecta aos tempos finais desta quenda de honra, a Cabana foi quen de parar o crono nun tempo de 20.35.90, sendo o gañador na súa casa desta 16ª bandeira Cidade de Ferrol, índose unha diferencia de 14 segundos sobre a Esteirana, que parou o crono nun tempo de 20.49.80. Terceiro foi Coruxo, cun tempo de 20.59.12, e pechou esta quenda de honra da 16ª bandeira Concello de Ferrol, que serve como homenaxe a Miguel Deruns Criado, Cesantes, cun tempo de 21.07.59. Final da regata, a presidenta do clube, Indusa Vázquez, entregou bandeira Cidade de Ferrol e o maillot que acredita o conxunto de Ferrol como líder desta Liga B ao patrón Hugo Rascal. Foi unha regata moi dura porque ao ser seis longos hai que estar arrancando a traíña todo o tempo e tamén é un campo de regata no que hai pouco fondo e custa moito dar as palabras. É unha das regatas máis duras da liga, na miña opinión. Quedan 4 ou 5 regatas, non recordo agora esa, pero a ver se podemos manter ese quinto posto e seguir mellorando, a ver se podemos meternos na tanda de honra nalgúnha regata. Pouco máis. Sí, a verdade é que levaron toda a semana preparando no mesmo campo con moitas ganas de gañar esta regata. Mas queremos distanciar un puntiño máis na clasificación, a ver o que ocurre a partir da hora a seguinte semana e a seguinte máis, máis se vai as regatas, vamos a ver o que sucede. Eu volín este ano despois de un par de anos sin subir a traíña, xa tiña un equipo bastante mental, pero non se esperaba estar na cabeza. Estar pelexando por si, estamos nos 5 primeiros, pero non estar na cabeza.